A Consellería de Sanidade volve recorrer á rede de farmacias de Pontevedra para localizar persoas asintomáticas, desta vez entre a rapazada. Trátase dunha iniciativa pioneira cun cribado dirixido a mozos e mozas de entre 12 e 17 anos, en a que participan 388 farmacias de toda a provincia, entre elas a da Praza de España de Pontevedra. Tienen que venir a recoger el tubo en la farmacia y traérnoslo siempre al día siguiente. Tiene que ser con la saliva, la primera saliva de la mañana, no pueden beber nada, no se pueden lavar los dientes y tienen que llenar el tubo hasta una marquita que les traen. No puede tener nada de mucosidad, solo saliva. Y en 72 horas le dan el resultado al móvil que dejen. O programa comezou hoxe e polas farmacias pontevedresas apareceron os primeiros usuarios. Os menores de 12 a 15 anos terán que ter un permiso asinado polos seus pais ou titores e non é necesario que sexan eles os que recollan o kit na farmacia. Pode ir a persoa que figure no consentimento levando a tarxeta sanitaria do rapaz. Os mozos de 16 a 17 anos só terán que ir se deciden asinar eles mesmos o permiso. Tienen que traer las tarjetas sanitarias de los niños, porque el Sergas habilita en las tarjetas sanitarias el poder darle ese tubo. Creo que la gente aún no se ha enterado bien, porque realmente hoy ha venido muy poquita gente. Ha salido en prensa, pero yo creo que tenían que hacer un poco más hincapié, o en los colegios sobre todo, decírselo, para que por lo menos vayan a casas y se lo digan a los padres. O cribado realízase con test de antíxenos por PCR analizados a través da técnica de pooling. Están chamados a participar máis de 51.000 mozos e mozas de entre 12 e 17 anos coa tarxeta sanitaria do Sergas. Tienen que tener varios requisitos, es verdad, porque no todos lo cumplen, y es que en los últimos 3 meses no hayan dado positivo en COVID, ni sea un seguimiento activo de COVID, ni tampoco convivan en residencias. Este programa é herdeiro do que xa se realizou no mes de febreiro con probas masivas a persoas de entre 40 e 64 anos. A campaña permitiu detectar 74 positivos tras realizar test a case 40.500 persoas. Justo, así también ayudamos un poco a que no se colapsen los centros de salud, sobre todo, y también aportamos pues nuestra granito de arena, ya que somos también sanitarios, y así también se nos reconoce un poquito más nuestra labor en el tema del COVID. Dende o Colexio de Farmacéuticos de Pontevedra agardan que esta convocatoria repita o éxito da anterior. Por iso piden tamén a participación dos centros educativos para dar a coñecer esta campaña entre o seu alumnado, co obxectivo de detectar os casos asintomáticos. Recordan que nenos e adolescentes están considerados como os maiores transmisores silenciosos da COVID.